Joder, macho. Esto es como Scorsese, esto. Bueno, bos días a todas e a todos. Estamos hoxe aquí para presentar o circuito de atletismo en pista que se pon en marcha mañán, diseñado pola Sociedade Ximnástica e tamén, evidentemente, pola Concellería de Deportes, que vai incluir unha serie de probas ao longo dos próximos meses e que teñen algúns obxectivos que a non nos parecen importantes, non? Por un lado, trátase de darlle un formato común a unha serie de probas que xa estaban no calendario, non? Trátase tamén de, con este formato común, garantizar, consolidar o futuro destas probas, porque nós entendemos que, bueno, veñen celebrándose algunhas desde fai décadas e é conveniente garantizar que este futuro das probas vaya a seguir adiante. Trátase tamén de ofrecerlle aos atletas un marco de probas oficiais nas que poidan competir, ben para obter mínimas, ben para o simple prazer de competir ou ben para fixar os seus propios obxectivos. Que sirva tamén para que os máis cativos pois teñan tamén un calendario de probas nas que poidan apreciar os seus avances e seguir enganchados ao deporte do atletismo. Que sirva tamén para captar novos adeptos á práctica deportiva e á actividade física e como remate direi que, bueno, que consta de este circuito, este ano consta de 4 probas, como dixen antes, empeza mañán, mércores, co trofeo Boavila, seguirá o 19 de maio co trofeo Sociedade Ximnástica, o 2 de xuño será o trofeo Cidade de Pontevedra e o 16 de xuño rematará co memorial Celso Mariño. Son probas para todas as idades, dende sub-10 ata máster, non? E para rematar a miña intervención e darlle paso a Santi Ferrer, que vos explicará máis polo miúdo en que vai a consistir e un pouco os horarios e o contido das probas, simplemente recordar que este é un paso máis en seguir avanzando, en recuperar a normalidade dentro da máxima prudencia, non? Trátase de seguir avanzando no fomento da actividade física en tempos complicados, de seguir impulsando que a actividade física é necesaria, pero facelo sempre con o sentidiño necesario, e entendendo tamén que a actividade física e o deporte son unha parte fundamental do modelo de cidade que nós levamos consolidando dende fai moitos anos, non? Eu quero terminar agradecéndolle á Sociedade Ximnástica a súa disposición a colaborar neste calendario e en outras actividades que se celebran ao longo do ano e que todos sabedes, sin que se non tiveramos o apoio e a colaboración decidida da Sociedade Ximnástica sería moi difícil, por non decir imposible, sacalas adiante. Por lo tanto, vaya por diante o noso agradecemento dende a Concellería o traballo que se ven realizando dende a Sociedade Ximnástica. E pola miña parte, nada máis. Ahora Santi vos explicará un pouco polo miúdo en que vai consistir todas estas probas. Ben, bos días. En primeiro lugar, gustaríame agradecer ao Concello de Pontevedra, porque, bueno, efectivamente, pois sí que a Sociedade Ximnástica dá o paso adiante de organizar, pero sin a axuda e colaboración do Concello, pois isto non sería posible. Entón, quería comezar xa a explicación con este agradecemento. Bueno, un pouquiño en relación co que iba comentando Tino, a idea do circuito pois ven a continuar unha tradición, non? De probas que viñamos facendo ata o ano anterior ao da pandemia, con certa normalidade. Algunha das probas pois xa ten máis de 40 anos celebrándose na nosa cidade. E, bueno, queríamos darlle ese formato común do que falaba Tino, que os atletas dispuxeran desas probas no seu calendario para poder organizar os seus adestramentos e poder prepararse da mellor forma posible para os campeonatos autonómicos e nacionais. E un pouquinho a idea foi repartir esas 4 probas encaixándoas dentro das posibilidades no calendario da federación, repartindo entre os campeonatos galegos xa calendados e os campeonatos nacionais.
E, bueno, un pouquiño a idea das probas é dar cabida aos atletas da escola do club que levan adestrando desde o mes de outubro prácticamente de forma ininterrumpida, por suerte, e que teñan esa posibilidade de poder participar en competición, xa que dende que iniciou os adestramentos non tiveron moitas oportunidades, polo tanto queríamos darlle esa saída. E despois os atletas un pouquiño máis maiores, pois das categorías sub-18, sub-20 e superiores, pois tamén que teñan ese estímulo competitivo para coñecer os seus progresos e continuar coa preparación de cara a eses grandes campeonatos que comentábamos anteriormente. As probas comezarán ás 5:30 da tarde. A idea é que todas as datas que comentadas xa anteriormente comecen sempre ás 5:30 da tarde para rematar alrededor das 9:15 da noite, aproximadamente. Dentro do programa, ao facelo en formato circuito, o que tratamos é de alternar as probas. É dicir, se mañán, por exemplo, hai longitude absoluta mixta para homes e para mulleres, na seguinte competición haberá triplo salto. Vamos combinando os saltos horizontais entre eles e os saltos verticais entre eles. Igual os lanzamentos. Mañán haberá disco e martelo, pois na próxima xornada, se non recordo mal, repites o disco e haberá xavelina, incluindo probas novas. O mesmo ocurre coas carreiras. O 100 se mantén sempre, porque digamos que é unha proba curta que se pode combinar con outra disciplina, e se van a alternar o 200 co 400, mañán, por exemplo, hai 400, na seguinte xornada haberá 200, o igual co 800 e 1500 e co 3000. Se irán alternando de cara a dar posibilidade a todos os atletas da comunidade, especialmente do Concello de Pontevedra, que poidan continuar esa preparación que comentábamos anteriormente. Pouco máis que engadir. Ademais da axuda do Concello, contamos coa colaboración de Supermercados Freud, que sempre nos axuda para a organización destas probas, e, como non, o Centro Galego de Tecnificación, que nos cede a instalación para poder desenvolver ali a competición. Entón, en principio, pola miña parte, nada máis. Se tendes calquera pregunta, pois... Participación. Perdón. Sí, efectivamente, os inscritos, estoume peleando aí na casa con eles, aproximadamente unhas 270 persoas participarán. Lóxicamente, o horario está repartido en 4 horas, por temas de protocolo e demais, non van a estar dentro da pista toda esa xente ao mesmo tempo e demais. Seguiremos o protocolo da Federación. Non sei se hai algunha cousa máis. Hablabas de inscritos de la comunidad, va a ser, como tú acabas de decir, abierto a todos los atletas gallegos o más bien de aquí de la provincia de Pontevedra. A competición, ao estar incluída no calendario da Federación Galega de Atletismo, digamos que autoriza a participación a todos os atletas da comunidade. Principalmente, demos preferencia, porque, bueno, co tema das limitacións que temos por protocolo, pensamos que era máis xusto ofrecer esa participación aos atletas do club organizador, no noso caso, e dos clubs da cidade de Pontevedra, xa que, bueno, é un circuito promocionado polo Concello, pensábamos que era coherente, de algún modo, dar prioridade a esos, pero, efectivamente, poderán participar atletas de toda a comunidade. De feito, hai atletas inscritos de Ferrol, de Vigo, de Ourense, de Lugo tamén hai algún, pero a maioría dos participantes, o ser en día de semana tamén influe, son da provincia de Pontevedra. Moi ben, graciñas.